O Servizo de Psicoloxía no Hospital do Barbanza conta só cun profesional compartido co Hospital de Lalín, polo que só presta servizo 2 ou 3 días a semana. Ademais, trátase dunha praza non orzamentada, polo que cada 6 meses cambia de titular, o que supón unha importante merma da calidade asistencial nun servizo especialmente sensible. Pedindo que o psicólogo de adultos do hospital este ao 100%, porque nestes momentos está compartido con Lalín, un día sí, un día non, e ademais estas plazas que les dicen non orzamentadas, entón levamos 9 anos cambiando de persoa cada 6 meses. Non? Sin toda a atención médica importante a continuidade na asistencia, podemos entender que en psicoloxía cada 6 meses enfrentarse a unha nova persoa, a un novo psicólogo ou psicóloga é complicado. Iso fai que realmente a atención non poda ser da calidade adecuada. Hoxe estamos aquí como delegadas sindicales no hospital, SAE e CIGA, decidindo un pouco apoiar a plataforma, requiriendo asignaturas no hospital, non? Nos propios pacientes que entran. A verdade que é unha campaña que sí que vemos moita receptividade por parte da xente, porque importante o de que sea o 100%, pero cando plantexas que cada 6 meses cambia de persoa, a xentes que non ten dudas, queda sorprendida. Si é usuario, pois reafírmase na queixa do inadecuado que é, e se non é usuario de esa consulta, pois queda sorprendida de que estemos en esa situación. Polo de agora, a plataforma xa leva recollidas preto de 3.000 sinaturas dende outubro, cando se iniciou a campaña. Debemos andar cerca das 3.000. A nosa idea é chegar ás 5.000 para en ese momento entregalas. Pero si debemos andar, porque eu estuve ainda recontando as que eu teño na casa onte e xa tiñamos 2.000, que esas non as teño eu, e debemos estar rondando as 3.000.